Son Andrea, son socia dunha cooperativa ferrolá que se chama Rexenerando. E dende aí pois, traballamos un pouco no ámbito da intervención socioeducativa e cultural. A miña relación co galego ten que ver con ser filla ou ser a miña lingua familiar, que non máis de contexto de crianza, porque tamén estaba o castelán, son neofalante, e ademais diso que é relevante na miña historia lingüística, pois traballo activamente no ámbito socioeducativo con cuestións de lingua. Pois, por unha banda, parece que a nivel de política lingüística hai moito, case todo por facer, entón hai moito traballo por facer. Creo que por unha banda é como axudar ou ser un pouco innovadoras, poñerse creativas, creativos, para facer partícipe a veciñanza de cada concello, cada municipio, ver de que maneira a lingua xa está en nós, xerar espazos para poder activala, e tamén xerar espazos seductores, ¿no? E que realmente nos fagan atractivo conectar coa lingua. Creo que aí hai moita potencia aínda por explorar e por innovar. Entón eu creo que, sobre todo, que se poñan creativas e creativos e que soñen posibilidades diferentes para a lingua. Creo que aí realmente poden aparecer cousas interesantes.